Unha semana máis hoxe percorreremos as Rías Baixas a través dos eventos e actividades culturais. Así que, como sempre, estade ben atentos á senda porque comezamos. Comezamos a senda cultural cunha exposición que está a ter un gran éxito na provincia, a mostra Galaicos, un pobo entre dous mundos. Galaicos continúa dispoñible no Museo de Pontevedra. O obxectivo desta mostra é dar a coñecer o patrimonio arqueolóxico e cultural de Galicia, e máis concretamente da nosa provincia. Esta exposición achega a historia da nosa comunidade entre dúas épocas, o crepúsculo da Idade de Bronce e o século VI. Ademais, funciona tamén como un nexo de unión entre o Atlántico e o Mediterráneo. Na mostra hai obxectos arqueolóxicos orixinais e emblemáticos e ofrece información sobre algúns xacementos da nosa provincia. Ademais, a exposición divídese en 5 ámbitos cronolóxicos e conta con máis de 60 pezas. Galaicos, un pobo entre dous mundos estará dispoñible no 6º edificio ata 2 de febreiro. Outra das exposicións dispoñible no Museo de Pontevedra é Novos Valores 2018. O 6º edificio acolle nestas salas proxectos artísticos dos 4 gañadores do certame Novos Valores 2018. Unha exposición na que Natalia Umpierrez, Noela Cabello, Branca Nieves e Lois Búa plasmaron todo o que aprenderon grazas ás bolsas de creación artística da Deputación de Pontevedra. A mostra estará dispoñible no museo ata o 17 de novembro. Continuamos a senda con dúas exposicións que están dispoñibles no Pazo da Cultura, na beira do río Diálogos na Pintura e Kaiku na Fronteira de Papel. A primeira mostra é na beira do río Diálogos na Pintura. Esta exposición está protagonizada por Amelia Palacios e Álex Vázquez. En ela ambos artistas fan unha homenaxe a Pontevedra. Pai e filla teñen dous xeitos diferentes de pintar. Álex Vázquez enche os seus cadros de enerxía, mentres Amelia Palacios o fai con grises e cunha gama de cores que mostran melancolía. A exposición estará dispoñible no Pazo da Cultura ata o 17 de novembro. E outra exposición que tamén estará dispoñible ata o 17 de novembro no Pazo da Cultura é Kaiku na Fronteira de Papel. A metáfora e a poética desta mostra de Xacobe Meléndez sitúan ao público fronte á dureza dun discurso no que os procesos migratorios son a base. Esteas cruéis que miramos cada día cunha brillante normalidade, pero nas que se agochan proxectos de vida devastados pola propia sociedade actual. Na capital da provincia poderedes visitar a mostra Sempre Marzo. A exposición está aberta ao público no hall do Pazo Provincial. A exposición Sempre Marzo reúne unha selección das obras de 33 artistas galegos. Nela ponse de manifesto o seu compromiso co feminismo a través da plástica e da poesía. A mostra conta con obras artísticas orixinais e con unha selección de poemas manuscritos. Estará dispoñible no Pazo Provincial ata o 7 de novembro. En Redondela poderedes visitar esta fin de semana a mostra Rompe, Xoga en Igualdade. Esta mostra reivindica a igualdade entre homes e mulleres e a concienciación social, visualizando a posición de asimetría e discriminación da muller nas distintas sociedades. A exposición, creada por Isabel Blanco e Irene Silva, está representada polas famosas bonecas Barbie. Con este proxecto recalcase a importancia do xogo para a educación, tamén para a transmisión de valores e para a formación dos máis pequenos. Rompe, Xoga en Igualdade pode visitarse no Auditorio de Redondela ata o 3 de novembro. A
Achegámonos ata Vilagarcía porque alí seguen dispoñibles varias exposicións. Comezamos coas que poderedes visitar na Casa da Cultura. A primeira exposición que poderedes visitar na Casa da Cultura de Vilagarcía é Pottermanía, o mundo máxico de J.K. Rowling. Esta mostra chega ao público o fascinante mundo de Harry Potter a través de reproducións oficiais e obxetos de coleccionismo. Dende as vasoiras voadoras a pedra filosofal, pasando polos traxes da saga, varinas máxicas ou pocións. O universo de J.K. Rowling estará disponible ata o 24 de novembro. Outra das exposicións dispoñibles neste espazo é V de Vendetta. Esta mostra fala sobre a perda da liberdade e a identidade do individuo cando se ve inmerso nun mundo hostil, frío e totalitario. Unha oportunidade única de desfrutar da exposición original de V de Vendetta. A mostra estará aberta ao público ata o 5 de novembro. Na Casa da Cultura tamén poderedes descubrir esta exposición. Gravidade Cero conta con máis de 70 modelos a escala de filmes e series como Star Wars, Star Trek, Una Odisea del Espacio ou Guardianes de la Galaxia. A mostra permanecerá en Vilagarcía ata o 24 de novembro. E por último, na Casa da Cultura está tamén dispoñible a mostra Seres Máxicos de Galicia e Onda Topalos, unha exposición didáctica que amosa a riqueza do noso excepcional acervo mitolóxico, achegando aos asistentes os seres máxicos máis destacables que habitan en Galicia. A mostra estará tamén aberta ao público ata o 24 de novembro. Pasamos da Casa da Cultura de Vilagarcía ao Auditorio, porque ali hai dispoñibles dúas mostras. A primeira das exposicións dispoñibles no Auditorio de Vilagarcía é Patolati, unha mostra que achega a arte a través da mirada de diferentes mulleres. Nesta exposición, fronte ao papel de coidadora de musa, reivindica o papel de creadora. Patolati estará dispoñible no Auditorio de Vilagarcía ata o 5 de novembro. E tamén ata o 5 de novembro estará dispoñible a mostra Conan Pinceis Bárbaros, unha exposición que está tamén enmarcada no Festival Internacional de Cine e Banda Deseñada de Vilagarcía e que homenaxea a creación de Robert Howard. E justamente grazas a este festival internacional, Vilagarcía colle a partires de hoxe o Curtas. Tras a inauguración desta tarde, o evento traerá esta fin de semana diversas citas cinematográficas, dende Dragon Ball pasando por Tartaruga Vermella e finalizando con Nubes de cartón. No Curtas haberá tamén salas de videoxogos e xogos de mesa, faladoiros e obradoiros. Toda a programación a podedes encontrar na web curtas.org. Deixamos as exposicións e pasamos a outro dos eventos que se levará a cabo mañá na capital da provincia. Trátase dun novo paseo pola Pontevedra Literaria. Mañá volve a celebrarse na capital da provincia un novo paseo pola Pontevedra Literaria. E todo baixo o título Pontevedra Dragaliana, Dragóns e Recunchos Máxicos na Pontevedra Bella. O encontro estará guiado por Elena Gallego. A cita será mañá ás 11:30. Pechamos a senda cultural cun espectáculo que se levará a cabo este domingo en Vilagarcía, o Ballet del Lago de los Cisnes. O prestixioso Ballet Nacional Ruso, dirixido por Sergei Radchenko, presenta este domingo en Vilagarcía el Lago de los Cisnes. O amor e a maxia son os temas principais deste clásico do ballet, musicalizado pola gran obra de Tchaikovsky. A representación será o domingo ás 8 da tarde no Auditorio de Vilagarcía. Antes de rematar a senda cultural, recordamos que este domingo no Teatro Principal de Pontevedra haberá un espectáculo etnográfico dos gaiteiros de Os Algures baseado na obra de Antonio Fraguas, A Galicia Insólita. E agora sí, ata aquí a senda cultural. Nos volveremos o próximo venres, pero ata entón non vos esquezades de desfrutar de todos os eventos e actividades que nos ofrecen as Rías Baixas.